O vicepresidente da Xunta de Galicia e a conselleira de Infraestructuras presentaron esta mañá, coa presenza da tenente de alcalde de Pontevedra e o alcalde de Poio, a reforma da Ponte da Barca. Uns traballos que contarán cun investimento de 1,2 millóns de euros por parte da Administración Autonómica e que se centrarán, en primeiro termo, na renovación de toda a marquesiña e madeira tratada. Unha renovación que se realizará en madeira tratada, especialmente deseñada para evitar a acumulación de augas e cuberta con aluminio para darlle máis durabilidade, un deseño no que contamos coa colaboración e coa experiencia CIS Madeira para contar coa durabilidade que debe ter unha estrutura como esta. En segundo lugar, na conservación da Ponte da Barca. Actuar en fisuras, actuar nos sumidoiros para unha correcta evacuación das augas e tamén o repintada da estrutura. E en terceiro e último lugar, na posta en valor desta infraestructura. Actuando na iluminación, unha iluminación máis eficiente, por exemplo, con proxectores LED. Segundo a conselleira de Infraestructuras, o proxecto trae consigo unha mellora funcional e estética para esta ponte da cidade. Estamos a falar dunha mellora funcional e estética da Ponte da Barca, no que actuamos renovamos a cuberta, incrementamos a vida útil e tamén a posta en valor da propia ponte. 1,2 millóns de euros da Xunta de Galicia. O prazo de presentación para esta oferta remata o 7 de marzo. As obras serán adxudicadas antes do verán e contarán cun prazo de execución de 5 meses. Con todo, dende a Xunta contan con que estes traballos estean rematados antes de que finalice este 2018.